Buenas. Hola, soy Quique de Viveiro y es el segundo año que repito en este evento, un sitio espectacular. Lo único malo este año, las condiciones meteorológicas, que el viento muy fuerte y en contra, pero por el resto un ambiente fenomenal y animo a todo el mundo a que se apunte a este tipo de eventos que están auge para conocer gente. Hola, soy Rodrigo Novoa, pro staff de Mustad de España, y estamos aquí en el campeonato de Spinning Galicia, en Ribeira. La jornada ha sido un poco complicada, con vientos bastante fuertes, y hemos tenido que pescar en una zona de abrigo, pero bueno, ha venido gente de muchos sitios, sobre todo del norte, y nada, es un evento muy bonito en el que cada vez parece que participa más gente y bueno, está aquí tanto Mustad como Live Target apoyando este evento. Vegas asciende a un peso de 680 gramos. ¿Está usted de acuerdo? Hola, son Cristina González da Porta, veño desde Cambados a pescar aquí, a este Open que nos gusta moito. Veño porque hai poucas mulleres, desta vez somos cinco, hai que representar unhas cuantas máis. Teño a miña filla enganchada á pesca, meu fillo aínda moi pequeno, pero intentamos que esto sea algo para todos e que se fomente moito a pesca. Ai, non sei, está pesando. 5,5. Hola, boas. Pois o meu nome é Lidia Sánchez, veño de Catoira e nada, vin aquí a pescar cos meus amigos e estuvo moi mal día. Algo tocamos, un compañeiro noso tocou, Juan Tabeira, pero nada, escapóuselle pa quitala e nada, un día moi malo, pero bueno, moi boa experiencia. 995. Como era o teu número? 33. Y eso es. Si no, que calle para siempre. 1265 gramos. ¿Cómo se llama usted? Diego. Diego, yo me llamo Fernando. Diego Pinaza Romay. Apellidos y nombre. Pinaza Romay. ¿Tienes un número? Sí. El 62. Hola, son José Ramón Romero e nada, estuvemos aquí con un día de cans, pouca pesca, estuvemos polo Carreiro de Aguiño pescando, e moito vento, era casi imposible pescar, e nada, nin paseante, nin vinilo, nin nada. Non hubo picada. O único, meu compañeiro perfecto que sí, colleu dúas de casi un kilo e bueno, foi o único que pescou a noso lado dela e nada, nin picada. Ya te digo yo, fijo, yo por lo menos estará pegando la grande y va a acabar poniendo la piedra. Fijo. Son Toni Castro, veño de Carballo e nada, viñamos a pasar un día espectacular aquí en Corrubedo no Open, no terceiro Open de Spinning Galicia, moita afluencia de xente e nada, eu no meu caso non tuve suerte, nin os meus compañeiros, o que nos picou foi todo moi pequeno, pero ahora no pesaje estánse vendo pezas moi bonitas, as pezas de kilo, kilo e medio, algunha máis grande e nada, eso, moi bo ambiente e ahora un xantar espectacular. Hola, son Laura Calvo, veño do grupo Spinning Valdeorras, da zona do Barco de Valdeorras. Hoxe estivemos nun campeonato na zona da Ribeira. Eu, a pesar do mal tempo, tive sorte, quedei campeona. Isto é un chamamento para todas as mulleres para que se animen a pescar. Un kilo puede botar fuera, ¿vale? No, no se puede llegar. Hola, son Manuel Varela de do Concello de Porto do Son. Estuvemos aquí no torneo, pesquei unha lubina de 400 gramos. Ahora vamos comer, a pesar do mal tempo, aínda a collín. Buenas, me llamo Abel Pedreira, soy del Club Spinning Galicia. He venido a este campeonato por segundo año consecutivo. Hemos tenido muy mal tiempo, pero aún así ha salido buenos róbalos. En mi caso he sacado dos, uno de 2 kilos y otro de 1,350 o algo así. Y nada, simplemente agradecer a la organización, a Spinning Galicia, que se le ocurra muchísimo. También quiero agradecer a Ochivo Muros, que es el que me ha enseñado a pescar, y a José Luis y David Vitu, que son los que me han enseñado a las zonas. Y nada más, animo a todo el mundo que venga, porque es un evento, yo creo que cada vez a nivel nacional más brutal. Hemos sido 150 participantes y hemos cortado las inscripciones muy prontito porque no da pa más y el tiempo nunca nos acompaña. Fernando Piñeiro, que es el presidente del club, lo hace perfecto para que esto siga sumando y creciendo, y os animo a todos a que el año que viene a ver si me superáis. Hola, son Fernando Piñeiro. Tócame ser o representante de toda a xunta directiva do Clube Spinning Galicia, que durante todo este tempo estuvo traballando moito. Hoxe tuvemos moi mala sorte porque tuvemos que cortar zoas, pero aínda así todo foi unha gran sorpresa porque na zona que nos quedaba para pescar acadouse o récord de pesca e para nós foi moi grato. Quen ven este concurso? Este concurso é moi aberto e por eso estamos moi contentos. Ven cada vez máis xente, temos que cortar as inscripcións con moita anticipación e dende Bilbao a Lisboa podemos contar con xente que acude. Este ano non tuvemos tanta sorte ou de algún xeito fortuna, porque senón non sabemos onde nos íbamos a meter. E rondaremos os 160. Para nós, un agradecemento a todos eles, aos que colaboran con nós, tendas, marcas, artesáns e á xente do noso club. ¿Quién es el?